realmente, bueno, as minas de Sanfins son o exemplo dunha realidade que sufriu Galicia ao longo dos últimos séculos. Teñen, de feito, estas minas a súa orixen no ano 1880, cando un empresario británico pois acadou esa concesión de mineira para a explotación de estaño. Ao longo dos principios do século XX, esta mina foi unha dos principales motores económicos da zona, probablemente un dos únicos en anos pois de pobreza e de fame. Na década dos anos 40, e co auxe da demanda do golframio, as minas de Sanfins pois viviron o seu máximo apoxeo, moi relacionado, evidentemente, coa economía da guerra desa época. Os máis vellos da zona recordan a homes e mulleres camiñando longas distancias ata a mina nunhas condicións difíciles e traballando realmente tamén nunhas condicións lamentables. Atopábamos nun momento histórico, nunha coxintura de finais, de mediados do século XX, onde o capitalismo pois se sentaba na economía productiva, fundamentalmente na explotación de materias primas. Agora, en pleno século XX, atopábamos nunha nova fase, abandonándose a economía productiva pola economía especulativa. E de economía especulativa imos a falar nesta iniciativa. Este é un deses casos, como explicaba, onde unha mina pois parada dende os anos 90 e cunha actividade escasamente rentable, dende o ano 2007 ata o ano 2013, no que recupera teóricamente a súa actividade, pero de xeito claramente deficitario, e un momento, un período ese, no que recibe máis de 2 millóns de euros en subsidios, ata, como digo, esa data, o 2013. No ano 2014, a empresa titular destos dereitos de explotación, que se denomina Incremento Grupo Inversor, entra en concurso de acreedores. Con posterioridade, segundo temos noticias a través do Consello da Xunta de Galicia do 31 de xullo de 2015, pois ten lugar un cambio de titularidade, polo que se lle dan esos dereitos de explotación ao Grupo SACIR a través dunha sociedade Tungsten Sanfins. Unha transferencia que implica unha afectación importante de terreos do monte comunal, en concreto 33 hectáreas da comunidade de Montes de Afeosa e 7.000 metros cuadrados do de Froxán. As previsións da empresa, segundo se deu a coñecer, son extraer 1,5 millóns de toneladas de wolfram en 12 anos, aproximadamente unhas 120.000 toneladas por ano, unha cifra importante se temos en conta que en épocas pasadas, nos momentos de máxima producción, se extraían 20.000 toneladas por ano. O que é evidente que de acadarse estos niveis de explotación, isto implicaría a producción dunha cantidade inxente de estéreis e de unha cantidade realmente importante de desperdicios. É evidente que estos estéreis e desperdicios supoñen un perigo medioambiental para a Ría de Noia, pero tamén un risco económico para os bancos marisqueiros da zona. A realidade para os veciños, para os comuneiros, para as asociacións e organizacións cívicas é que este proceso está pragado de dúbidas, de incertidumbres, que nos gustaría que de alguna maneira vostede poidera aclarar. Son moitas as dúbidas. En primeiro lugar, nos gustaría, e vostede, señor Tahoces, debería explicar por que aprobaron, por que asignaron, xunto coa Subdirectora Xeral de Recursos Minerais, por que aprobaron a transmisión dos dereitos mineiros relativos ás minas de Sanfins en Lousame, de Grupo Inversor SL, en situación concursal, despois de obter millóns de euros en subvencións e deixarse en pagar os traballadores. É curioso que se den recursos públicos a empresas que non producen un beneficio social. Eso nos gustaría saber, como ten acontecido en moitos casos neste país. En segundo lugar, por que se ven negando, por que se nega o seu departamento e a sección de Minas da Coruña a facilitar o acceso aos expedientes deste proxecto mineiro ás numerosas entidades ambientais e veciñais que solicitan, que queren ver a documentación, toda a documentación existente en referencia con este proxecto. En segundo lugar, nos gustaría saber se o señor Tahoces é coñecedor do grave conflicto que existe entre Tungsten Sanfins e as comunidades dos montes veciñais de Mancomún circundantes pola ocupación destos terrenos veciñais. Incluso se dá circunstancia, e
Lle informo, por se vostede non o sabe, que o pasado 1 de maio se producía un incendio intencionada nunha das comunidades en conflicto, colocando en risco pues, a vida de numerosos veciños e pues, tamén as súas posesións. Hai xa colectivos ambientalistas que denunciaron este caso e que o vinculan con este conflicto mineiro. Me gustaría saber que información ten ao respecto. Nos gustaría tamén que explicase se vostede coñece o estado das antigas balsas de lodos con centos de millares de toneladas cúbicas de materiais tóxicos, contaminantes e que se encontran retidos por presas de formigón xa deterioradas polo paso do tempo, dada a súa antigüedade, e que desde logo supoñen un perigo evidente ante a posibilidade dun vertido que sería devastador sobre as zonas marisqueiras e pesqueiras da ría de Muros en Oia. Nos gustaría que avaliara, que fixese, que nos dera unha opinión técnica sobre o nivel de risco que isto supón e si é consciente do que implica. E tamén que valorase o que ten que ver co abandono das medidas de seguridade no caso de explotacións mineiras xa de moita antigüedade. Non? Polo tanto, estas son as preocupacións, as principais preocupacións que teñen os veciños da contorna e que se resumen en dúas preguntas que se reflicten por escrito nesta iniciativa e que creo que sería doado pola súa parte poder explicar. En definitiva, que información ten a Xunta de Galicia respecto da posibilidade de que os dereitos mineiros da anterior concesionaria caducaran por falta de actividade, se isto é así, ou se houve algún outro tipo de motivo? E, en segundo lugar, se existe algún estudo sobre a viabilidade e rendabilidade da mina de Sanfix, tendo en conta a cantidade de mineral existente. E hai unha cuestión a que me referín antes que considero crucial nun Estado que presume de ser democrático e é por que motivo non lle foi permitido acceso ao expediente de transmisión dos dereitos mineiros aos veciños e veciñas que así o solicitaron, según eles mesmos nos trasladan. Máis nada polo momento. Moitas gracias, señor Vázquez. Resposta a esta pregunta, o señor director xeral de Minas. Muy bien.